Ribeira recibirá máis de 120 barcos que participarán no encontro de embarcacións tradicionais que se desenvolverá no municipio do 17 e 20 de xullo, unha cita organizada por Culturmar, a Real Ilustre Cofradía da Adorna e o Concello para impulsar a cultura mariñeira. O verán contará cunha importante actividade en Ribeira. Ademais dos actos e festas que protagonizan o calendario estival no municipio, a localidade será sede do 17º Encontro de Embarcacións Tradicionais. Culturmar, a Real Ilustre Cofradía da Adorna e o Concello de Ribeira uníronse para preparar 4 días de impulso á cultura mariñeira, xa que entre o 17 e o 20 de xullo o porto ribeirense e os seus arredores encheranse de actividade vencellada a este importante sector. Ribeira foi a primeira sede dos encontros que comezaron a facerse no 1993 e agora, 32 anos despois, será tamén o primeiro municipio onde esta cita de renome se desenvolva por segunda vez. Consegueuse facer un proxecto, consegueuse que se votara por unanimidade e estamos moi contentos. Mais que nada porque nós, cando veo un encontro a Ribeira, era unha cousa que para aquela era un momento grande, pero a comparación de día de hoxe non é nada. Nós estuvamos indo os últimos anos aos encontros e o que era antes, o que era ahora, é un monstro. Mostrar como é a cultura do pueblo de Ribeira, porque o pueblo de Ribeira é un pueblo que saleu do mar, que saleu da agua. Nós somos mariñeiros, somos rodeiros, andamos á nasa, tiramos o palancre, o sea, o pueblo de Ribeira saleu do mar. E estamos moi interesados e moi orgullosos de que os encontros volvan a vir a Ribeira. Co apoio unánime da Corporación Municipal de Ribeira, durante os 4 días nos que se desenvolverá o encontro, a localidade será o epicentro do mundo mariñeiro, xa que se agarda que cheguen máis de 120 embarcacións tradicionais de Galicia, España, Europa e tamén de Sudamérica. Parecenos que é moi interesante pensar nesta festa desa maneira dual, non? É unha festa do mar, é unha festa da cultura mariñeira, na que Ribeira presenta o mundo e o mundo tamén se presenta en Ribeira, non? E agradeceuse a implicación de numerosas asociacións e entidades ribeirenses para que estes encontros saian adiante. A todo o voluntariado, a toda a xente que vai mover isto, porque sin eles isto non se move. Aquí pode estar moita xente falando, moita xente podemos estar facendo cousas, pero isto é isto, como dixen antes, é un monstro, que somos moitas persoas a movelo. E desde unha persona que mova sillas hasta unha persona que dea órdenes, facemos todos falta. O sea, é unha cousa alucinante poder traer isto a Ribeira e sin a xente, sin a veciñanza de Ribeira non iba a poder ser eso posible. No valor do voluntariado e da cooperación, e así traballamos sempre. Iso é o que fai grande. Non é unha festa que veña impostada desde fora, non é un chiringuito que ven desde fora de Ribeira e se instala aquí, senón que é fundamental a cooperación local. Institucións, o tecido social e demais. Iso que lle dá éxito ao encontro. O comité leva moitos meses traballando nestes encontros, na programación e nas diversas actividades que albergará, e o calendario está case pechado. Pensamos moi interesante, moi digno, realmente un programa importante. Esa transmisión de saberes terá un centro de atención moi importante na carpintería de Ribeira. Teremos mostra de oficios tradicionais, de redeiras, de cesteiros, de diversas manifestacións. Montaremos un espazo familiar. E non faltará música con ruadas de grupos tradicionais e actuarán tamén Denis Jures e Catuxa Salom. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, destacou o traballo de todos os implicados en facer posible estes encontros cos que se busca dar visibilidade á cultura mariñeira. Falamos do noso concello, estamos falando indiscutiblemente do mar. Durante séculos o noso concello foi unha vila mariñeira, segue o sendo, tendo unha das lonxas máis importantes de descarga de peixe fresco de toda Europa, e tamén o está sendo grazas á industria da salgadura e da conserva. Con todo ese traballo das mulleres que fan todas esas latas que despois consumimos no propio país, pero tamén que exportamos a todas as partes do mundo. Este encontro de embarcacións tradicionais para o Concello de Ribeira non só pretende ser unha homenaxe a toda esa tradición mariñeira que temos no noso Concello, senón tamén de unha oportunidade única de enseñarlle ás novas xeracións a capacidade pesqueira que temos e tamén como ao longo dos últimos séculos esas embarcacións tradicionais se foron transformando. Ademais de recordar as técnicas de pesca que se usaban antigamente, roteiros, saídas en barco, exposicións, mostras en directo dos oficios vencellados ao mar, patrimonio,
Numerosas propostas coas que se chegará á sociedade este mundo mariñeiro que ten gran presenza en Ribeira, na comarca e en Galicia. A Cooperativa de Armadores Ribeirenses estará tamén presente cunha degustación gratuita de lirio.